Escoítase, sí. Bueno, moi bo día a todas e todos. Grazas por vir a estas xornadas, a este comenzo de xornadas que levan por título Oportunidades para o talento e a creación de emprego nas economías locais. Unhas xornadas que acompañan tamén o inicio do evento deste ano que chamamos Talentia 2018. Sobre as 11 menos cuarto terá lugar propiamente o que se entende por inauguración, porque por problemas de axenda o alcalde non podía estar agora ás 10, así que imos comenzar. Teño o placer de estar acompañada aquí á miña dereita por o primeiro ponente destas xornadas, que é o profesor e deputado Manuel Lago. Manuel Lago é economista da Universidade da Coruña e un grande referente no eido do emprego, da reflexión sobre as políticas do emprego. Para min, unha persoa ben querida e admirada no profesional e tamén no persoal. Simplemente marcarvos un pouco o sentido destas xornadas e cales son tamén os obxectivos. Cada ano, xunto co que supón o evento máis importante no Departamento de Emprego, que moitas veces coincide co que chamamos Foro de Emprego, organizamos unhas xornadas sobre un tema da xenda importante. O ano pasado falamos, debatimos sobre a economía circular e este ano queremos traer aquí un debate necesario sobre o emprego e o talento, entendendo o talento como un dos factores humanos máis importantes para alcanzar tamén o crecemento, o desenvolvemento e a competitividade. O obxectivo fundamental das políticas de emprego locais ou do desenvolvemento local en xeral é o desenvolvemento inclusivo e xerador de emprego, pondo, por suposto, énfase na igualdade de oportunidades, tamén na perspectiva de xénero, no progreso social de homes e mulleres. Con estas xornadas queremos achegar unha visión xeral sobre o emprego, sobre a contribución do talento, das persoas, das competencias para o propio crecemento da súa productividade e, como decía antes, dese desenvolvemento económico local. Tamén queremos que estas xornadas sirvan para facer unha abordaxe do rol, do papel que deben xogar os diferentes axentes implicados e así facilitar o debate sobre o talento e o desenvolvemento productivo. Tamén queremos colocar nestas xornadas unha reflexión sobre o papel das entidades locais para promover a empregabilidade. E, por último, un pouco nesta liña, abrir o diálogo, o intercambio de experiencias, de boas prácticas, de prácticas innovadoras no eido das empresas, que nos permitan tamén identificar os camiños, as boas estrategias para ese desenvolvemento do talento. E sen máis, imos comenzar, polo tanto, con esta primeira ponencia. Un pouco a idea, o diseño destas xornadas é que cada unha das persoas que vai a presentar o seu tema fale alrededor de 30 minutos, 35, e que deixemos 10 minutos tamén para as preguntas que queirades facer. O título da ponencia de Manuel Lago é Retos para a creación de emprego no eido local. En nome do Concello de Santiago, moitas grazas, Manolo, por estar aquí. Un placer, como sempre, terte con nós. Grazas, un aplauso para él. Bueno, bons días. Gracias, Marta, por convidarme. Vou intentar non aburriros e, polo tanto, farei unha exposición o máis rápida posible, intentando dar unha visión, como di na ponencia, cal é a situación do emprego en Galicia, de onde vimos e cara a onde imos. Digamos que primeiro diré como está a situación, en a parte final, o que eu creo que serían as tendencias que ten o mercado de traballo en Galicia, se non se fai nada para remedialo. Esta é a idea. Como estamos, cara a onde vamos, e o papel que ten que facer Marta Lois e o resto das administracións e de empresas para que esa tendencia, que na miña opinión é negativa, non se cumpla.
supoño que moitos de vos sodes persoas que buscan emprego, non? Por lo tanto, a visión negativa que na miña presentación hai, creo que vai ser compartida, pero ten elementos de certo optimismo. Empezo cos rasgos de cal é a situación do emprego en Galicia, non? Estas son tendencias que veñen de atrás, non é un problema só da crise ou da recesión. Son tendencias que veñen das dúas últimas décadas, non? Bueno, en primeiro lugar, temos un mercado laboral cada vez máis pequeno, a forza de traballo en Galicia se encolle, algo que ten que ver ca demografía, cas expectativas, ca inmigración. En segundo lugar, no mercado de traballo cada vez hai menos persoas e as persoas son máis maiores, porque o noso país está nun proceso de envellecemento que tamén afecta ao mercado de traballo. Positivo, estamos nun proceso de feminización do traballo que aínda está inconcluso. Casi podría cambiarlo, en vez de decir feminización, pues está corresindo a masculinización excesiva do mercado de traballo. En cuarto lugar, Galicia é un país pechado para a inmigración, que, como logo intentaré demostrar, é un dos problemas que explican a situación que temos. O quinto, fala de vos, as persoas que traballan en Galicia ou que buscan traballo teñen unha elevada cualificación, das máis altas da Unión Europea, non estamos por debaixo de Alemania, ainda que é posible que esa cualificación das persoas non este ben correlacionada ca cualificación dos empregos que ofrecen as empresas. A economía e o emprego se terciarizan, palabreja para decir que cada vez teñen máis peso os servicios, nun proceso continuado e sostido de que aumenta as actividades nos servicios e que perden peso o resto das actividades. A séptima, compartida por todos, e é que a precariedade laboral xa é unha característica estructural do mercado de traballo. E isto é un elemento fundamental, porque non só é unha cuestión de cantidade de emprego, sino de calidade do emprego, non? E, ademais, este concepto de precariedade que vai máis alá de ter un contrato temporal ou non, senón que existen fórmulas que complican esa precariedade. Precariedade que supón, que trae aparellado a octava característica, que é a rotación laboral extrema, non? Ao longo da vida, cada ano, as persoas van cambiando contratos de corta duración na mesma empresa, en actividades diferentes, en sectores diferentes. Vou poñer un exemplo. Se eu sacara o meu certificado de vida laboral da Seguridade Social, tería páxina e media, porque eu traballei 4 sitios, non? Unha persoa agora de 30 anos saca o seu certificado de vida laboral da Seguridade Social e ao mellor ten 10 páxinas, non? Porque hai dúcias de contratos diferentes, non? Precariedade, rotación laboral, que implica que hai moitos empregos, demasiados empregos que están mal remunerados, non? É a recuperación dese concepto triste, non? Que pensábamos que quedara atrás na loite do franquismo dos traballadores e das traballadoras pobres que, a pesar de ter traballo, non poden vivir de forma independente do seu salario. Que ven acompañado, e o demostrarei, dun aumento da desigualdade salarial, de unha élite con salarios cada vez máis altos e unha maioría social con salarios baixos. E remato, inevitablemente, máis acercándonos o día 25 de novembro, falando da inaceptable fenda salarial de xénero que aínda recorre todo o mercado de traballo. Ben, o primeiro gráfico é a población activa. A población activa é as persoas que queren participar no mercado de traballo, porque teñen emprego ou porque o buscan. Activos non son os que teñen traballo, son os que o teñen e que o buscan. E que vemos no cuadro? Que no ano 2009 en Galicia había 1.320.000 persoas que participaban no mercado de traballo e hoxe 1.248.000. Por lo tanto, mercado de traballo que se encolle, hai 71.000 persoas menos que queren participar
no mundo do traballo. Non só é un problema da recesión, porque, como podedes ver, entre o ano 2013 e o ano 2017 sigue caendo a poboación activa. Xa non é un problema de destrucción de emprego, é un problema demográfico, é un problema de expectativas, de xente que non busca traballo, e é un problema, especialmente nas persoas novas galegas, de emigración, que marchan do país para buscar un traballo. Galicia é un país diferente que ten problemas específicos, e un é a dinámica demográfica que temos, que é moito peor que a que ten o conxunto de España. No ano 1976, estamos agora celebrando o 40 aniversario da Constitución, a Constitución é do 76, a democracia. Galicia era o 8% da poboación total de España. Éramos o 8%. De cada 100 españoles, 8 éramos galegos. 20 anos despois, 7%, 2006, 6%, e agora somos o 5,8%. 5,8%. Para os que non tedes a mente matemática, dis, bueno, non pasa moito. 5,8 son 2 puntos con 2 menos que no ano 1976. Pero cando utilizas as cifras absolutas, ves a traxedia, o desastre. A gráfica que vou poñer agora, eu creo que é o máis importante que os vou contar nesta conferencia. Porque ese é o déficit poboacional de Galicia. Si Galicia, no ano 2018, fora o 8% da poboación que éramos só fai 40 anos, teríamos que ter 1.029.000 habitantes máis dos que somos. Para ser o mesmo que éramos fai só 40 anos, tiña que haber máis de 1 millón de galegos e de galegas. E iso suporía unha transformación absoluta do noso país. Vigo tería 600.000 habitantes. Santiago de Compostela tería 250.000 habitantes. Na universidade habería 100.000 personas máis estudando. No mercado de traballo necesitaríamos 500.000 empregos máis. Esta tendencia, eu unha vez utilicei a palabra xibarización, sabéis o que fan os xíbaros cas cabezas, non? Que as reducen, non? Eso é un proceso de xibarización da sociedade galega, da economía galega, do mercado de traballo de Galicia, que ten unha dinámica preocupante. Preocupante, ademais, porque o que faltan, ainda que nesta sala non se note, son as persoas novas. As persoas maiores estaban no 76 e siguen vivindo ahora como persoas maiores. O que faltan son as novas cohortes de personas novas. E isto ten consecuencias radicales sobre todo. Se fala moito da sostenibilidade do sistema público de pensións. Bueno, pois esta é a evidencia. Non entran as persoas máis novas e temos ese problema de financiar. O problema demográfico de caída da poboación é un problema terrible, e aquí hai un problema, pero tamén unha posibilidade para vos, para as persoas máis novas, é un problema terrible de desaparición das persoas menores de 35 anos, das persoas novas no mercado de traballo. Mirade, no ano 2008 en Galicia traballaban 424.000 persoas menores de 35 anos. No ano 2017 traballan 236.000. Perdimos casi 200.000 persoas menores de 35 anos. Ese é un escenario que só é comparable co que sucede despois dunha guerra, na que desaparece prácticamente unha xeneración. Isto, claro, ten elementos negativos, fundamentalmente, e algún elemento positivo. O elemento positivo é que si o traballo é escaso, a oferta por parte das empresas de postos de traballo é escasa, tamén cada vez máis a demanda de traballo, o número de persoas que buscan emprego é moito máis reducido. Estamos falando de 10 anos. En 10 anos perdimos 200.000 persoas menores de 35 anos
no mercado de traballo de Galicia. Por qué? Pois pola demografía, fundamentalmente, pola emigración das persoas novas que buscan un traballo en Madrid, en Barcelona, en Londres ou en Berlín, polo aumento do desemprego das persoas máis novas e polas expectativas que fan que moitos persoas xóvenes pois volveran mesmo a estudar. Permitime facer un exercicio de proxección cara ao futuro, e este é un problema que xa sabemos que vai continuar, porque na columna están as persoas non que traballan, sino en todas as persoas que en Galicia están entre 25 e 35 anos hoxe, 270.000, e xa sabemos cantas vai haber no ano 2028, dentro de 10 anos, porque esas persoas xa están aquí, son os que hoxe teñen entre 15 e 25 anos, que dentro de 10 tendrán entre 25 e 35. Ese núcleo central de persoas, que estades a maioría de vos, que quere entrar a participar no mercado de traballo. E que sabemos? Que van a ser 76.000 menos. Logo direi, a demografía se move de forma lenta, son tendencias que é difícil mudar, e só a presencia de inmigración, que creo que é un elemento clave, permitiría correxir esta evolución. Bueno, decía que o mercado de traballo se feminiza. No ano 2002 o 40% das persoas que traballaban eran mulleres, no ano 2008 o 44%, agora o 48%. Se corrixe, non é que se feminice, que se corrixe a masculinización do mercado de traballo en termos cuantitativos, en cualitativos non, porque as mulleres aínda sufren unha taxa de paro maior, máis traballo temporal, moitísimo máis traballo a tempo parcial e peores salarios. Pero é fácil pensar que antes de 5 anos haberá máis mulleres traballando que homes no noso país. Como? Como se ve aquí, como me di Marta Lois. Bueno, non me quere poñer unha transparencia que para mí é moi importante, que é a reducida presencia de emigrantes en Galicia. En España, o 12%, 11,5% das persoas que traballan son emigrantes. 11 de cada 100 son emigrantes. En Galicia, 4 de cada 100. Hai comunidades autónomas, Baleares, no que esa porcentaxe de inmigrantes chega ao 18%. Non só 4%. Non fomos quen de atraer inmigrantes. E iso ten que ver ca diferente evolución demográfica. Antes non o dixen, España pasou de ter 26 millóns de persoas no ano 76 a ter 46 millóns. Se duplicou case a población. E o papel da inmigración dos 5,5 millóns de inmigrantes que viñeron ao noso país na década pasada foi un elemento determinante nesa evolución demográfica. E Galicia quedou ao marxe dese proceso, porque non fomos quen de ofrecer empregos que atraeran, non sei se porque aquí chove máis, a mellor tampouco atrae, pero non fomos quen de ofrecer empregos que permitiran atraer población inmigrante. Falo de vos. Ese é o nivel de formación das persoas que traballan en Galicia. O 45% das persoas que traballan en Galicia son titulados superiores. Temos unha clase traballadora moi cualificada, moi ben formada, ao mesmo nivel que Alemania. Pola contra, estudios primarios, o 4%, unha minoría. Temos unha clase traballadora, temos unhas persoas que están moi cualificadas. Unha cuestión diferente, e antes o decía, é si esa cualificación das persoas se corresponde ca cualificación dos postos de traballo que está exercendo. E aí a lectura, o balance é que non, que existe en demasiados casos unha sobrecualificación, que non traballas do que estás formado. Voume meter ca ministra de Emprego, Valerio, que onte decía que, en fin, políticas activas de emprego, que hai que formar e formar.
hai que formar, sin ninguna dúbida, pero hai que partir deste dato, que temos a clase traballadora, as persoas que participan no mercado de traballo xa teñen na súa, un de cada dous son titulados superiores. Bueno, a economía se terciariza. Terciariza é que o sector servizos cada vez ten máis peso. Fixadevos aí, isto é 2001-2018. Os servizos empregaban no 2001 a un de cada dous traballadores e traballadoras, 54%, e agora empregan a 3 de cada 4. Vamos cara a unha sociedade terciarizada, que é un modelo europeo e mundial, no que perden peso todos os sectores, o sector primario, nós, Galicia, o país da produción do sector primario, tanto agrícola, forestal como pesqueira, vedes que só o 6% da xente traballa no sector primario, perdemos emprego industrial, a construcción ten unha cifra normal, porque o que pasaba no ano 2001 era anormal o número de persoas que estaban traballando na burbulla inmobiliaria. E vou poñer neste gráfico unha información que me parece moi relevante, que fala, claro, cando tú te terciarizas, aumentan os servicios, te desindustrializas, perde peso industrial. E fixadevos nese dato, traballa máis xente no comercio que en todos os sectores industriais. Si sumamos comercio e hostelería, traballa o doble de personas no comercio e na hostelería que o que traballan en toda a industria. Industrias para nós tan importantes como é o automóbil ou naval traballan 36.000 personas, mentras que na hostelería traballan 90.000. Traballan 3 veces máis na hostelería que na construcción naval e no automóvil. Decía que o mercado de traballo se precariza. Isto é a afiliación á Seguridade Social no réximen xeral. Hai 392.000 persoas que están afiliadas cun contrato indefinido a tempo completo e 390.000 que o teñen un traballo temporal, ou que traballan a tempo parcial, ou que son fixos discontinuos, ou que están en prácticas, en formación, etc. A metade da clase traballadora galega xa está en situación de precariedade. E agora, para divertiros un pouco, vou xogar a un dos meus xogos favoritos, vos vou implicar, algún de vos, que este debate sobre se o mercado de traballo é flexible ou ríxido en España, en Galicia, eu teño un dato demoledor, que é a cifra de cantos contratos de traballo se registraron nas oficinas públicas de emprego, o INEM antes, o SEPE agora, entre 2007 e 2017. Cantos contratos de traballo? Cantos contratos de traballo pensades vos que se registraron nas oficinas de emprego nun país como Galicia que ten 800.000 asalariados de media? Empezo por ti. Vamos a facer unha aposta. Sí, alguén se ten que... Ti, unha cifra que queiras. Cantos contratos de traballo foron ao INEM, o cuñaron en 11 anos? 10 anos. Di unha cifra. Unha, calquera. 50.000, 100.000, 300.000, 200.000 a la una. Ti, di unha cifra. Unha cifra. 1 millón, 2. 400.000 as dúas. 10.000 contratos. Suspendida. Ti. Ti. 25.000 contratos. Fora. Aquí un pouco máis de... 500.000. Nada, floja. Ti. 1 millón de contratos. Vamos subindo. Ti. 2 millones, un pouco máis. Por aquela... A muller de o jersey a rayas. Cantos crees? 2 millones e medio. Bueno, vamos deixar aquí o concurso. Porque esta é a cifra. 9.530.846 contratos de traballo. Galicia, país pequeno, en declive demográfico, con unha población asalariada media de 800.000 personas, fixemos 10 millóns de contratos.
facendo o cálculo, o compañero sabe máis, sabedes cantos contratos se fixeron en España neste tempo? 185 millóns de contratos de traballo. Esa idea de que as empresas teñen medo a contratar, que non se contrata, o sea, se podría empapelar o mundo, empapelar todo o globo terráqueo cos contratos de traballo que se lexistran, porque a máis non teñen só unha páxina, son bastante longos. Bueno, eso implica unha rotación laboral extrema. Se hai 10 millóns de contratos e 200.000 asalariados temporais, eso significa que na súa vida en 10 anos han firmado 40 contratos de traballo, 4 contratos cada ano. Bueno, precariedade e rotación implica traballo mal remunerado, é inevitable, non? Tamén ten que ver a terciarización. Estos son datos do ano 2016 da Axencia Tributaria, 2016 da Axencia Tributaria. Hai 183.000 personas que cobraron menos da metade do salario mínimo, que neste ano era de 655,32 euros o mes, 129.000 que cobraron menos do salario mínimo, entre 144.000 que cobraron ata 1,5 veces o salario mínimo interprofesional. Os sumamos e hai 456.000 personas que ingresan menos de 800 euros netos o mes. Ese ano declararon ingresos polo IRPF en Galicia 1 millón de persoas. Eso significa que a metade das persoas que declararon no IRPF ingresos como asalariados cobraron menos de 800 euros o mes. Son traballadores e traballadoras pobres, non? Como voy? Vas ben, ainda son medidas. Bueno, canto me quedas? 5 minutinhos. 5? Bueno, 7. Entón vou ir rápido. Claro, antes os decía que hai diferencias salariales. Sabedes esa teoría do 1% contra o 99%. Eu a precisei un pouco máis. É o 0,4% en Galicia. Aí, esta é a declaración de IRPF do ano 2016. Na columna vermella están a élite, 4.388 personas en Galicia que declararon de media ingresos de 171.000 euros nese ano. E pola contra, hai 183.000 persoas que en todo o ano ganaron 1.862 euros. Esta é, digamos, a fotografía, non, da desigualdade salarial dos que teñen emprego todo o ano, directivos de grandes compañías, e as persoas que traballan a tempo parcial, que traballan unhas semanas o mes, que traballan uns meses o ano, e que, polo tanto, non son quen 183.000 de chegar a 1.862 euros anuais. Fenda salarial de xénero, aí está o salario medio dos homes, 20.243 euros, o salario medio das mulleres, 15.730, unha diferencia de 4.513 que implica unha fenda salarial do 29%. As mulleres de media ganan o 29% menos que os homes en Galicia por razóns profundas, complexas, que teñen que ver co exceso do tempo parcial no caso das mulleres, no límite que teñen a súa carreira profesional ou a desvalorización das actividades que desempeñan as mulleres. Eu sempre fago unha pregunta e é por que se valora menos o traballo dunha muller no téxtil que o dun home golpeando cun martillo un ferro, no naval. Tipo do naval de Bazán, pois gana 2.000 euros. Unha muller do textil gana 800. É moito máis complicado traballar no textil que traballar no naval. A razón é que é un sector feminizado dende o principio da historia industrial, e, polo tanto, como era unha fonte complementaria de ingresos sobre o ingreso principal, sempre se ha quedado máis baixo. Bueno, entro na parte final. Bueno, como vai ser o emprego na próxima década? Que esa supoño que é unha pregunta que os preocupa de forma especial, non? Como decimos no noso país, pois depende, non?
porque non existe unha resposta única. Eso depende de como evolúa o modelo productivo, depende de como sigan as normas legais, eso que se chaman as reformas laborais que regulan o mercado de traballo, e das políticas de emprego que se apliquen. Por lo tanto, é un escenario moi aberto que non ten unha resposta única, pero se non se fixera nada, unha cousa que en economía chamamos ceteris paribus, o sea, se todo permanece igual, ¿cuál sería a evolución previsible do mercado de traballo? Bueno, a primeira, menos persoas en idade laboral, isto é, menos persoas activas, ocupadas, buscando emprego ou desempregadas. O traballo é posible que empece a ser un ben escaso, pero tamén as persoas que buscan traballo van a ser un ben máis escaso e, polo tanto, vais a avanzar cara a un equilibrio entre oferta e demanda do mercado de traballo en niveles máis baixos. Dito de outra forma, unha persona que teña 20 anos hoxe vai ter moitísimas máis facilidades de atopar un emprego no noso país que unha persona que hoxe teña 30. E unha persona que hoxe teña 15 anos lle vai ser moitísimo máis fácil atopar un traballo, porque digamos que as persoas novas van a ser un ben escaso, porque, digo na segunda indicación, vai haber unha reducida incorporación, porque as cohortes de poboación que hoxe teñen 15, 16, 17 anos son moi pequenas, e, por lo tanto, vai haber poucas persoas buscando traballo. Vai ser unha forza laboral máis envellecida, vai haber un aumento da idade media e, sobre todo, vai haber moitas persoas por riba de 50 anos e moi poucas por debaixo dos 30. Continuará a presencia crecente das mulleres e eu fago unha aposta, volverei aquí dentro de 2 anos e cando renove Marta o mandato de Compostela Aberta, me fago a aposta de que dentro de 3 anos hai máis mulleres que homes ocupadas en Galicia. A inmensa maioría vai traballar no macrosector dos servizos. Eso xa o sabemos. En especial nos sectores de baixo valor engadido, comercio e hostelería, pero tamén en servizos de máis valor, especialmente servizos públicos de sanidade, educación, atención á dependencia, funcións prestadas polas administracións públicas, o Concello incluído. As persoas, como demostrades vos, cada vez van ter unha cualificación máis elevada, van a estar máis formadas, aínda que eso non garanta que os seus traballos e os seus salarios se correspondan con ese nivel de cualificación. Eu creo que se agravarán as diferencias na escala salarial, como vemos noutros países, segmentando a sociedade entre unha minoría con salarios altos e unha maioría con salarios baixos ou moi baixos. O modelo laboral, a relación contractual entre a empresa e a persona empregada será excesivamente frágil, líquida, de pouca duración, elevada rotación, cambios de empresa, sector de actividade ao longo da vida laboral. E remato con esta idea de que as oportunidades de emprego se concentrarán en empresas de pequeno e mediano tamaño, ademais do sector público, que van a estar localizadas territorialmente no eixo atlántico, na AP9, é aí onde se concentra a oferta. Vou rematar. Isto sería se non fixéramos nada. E eu digo que hai 2 claves para correxir esa tendencia a que sexamos cada vez un país máis pequeno, con menos xente traballando, e que sexamos un país onde as persoas que traballan en precario. Vou dicilo un pouco en broma, un pouco en serio. A solución son a inmigración e Marta Lois. A demografía é algo que se move como a paso de elefante. Xa sabemos hoxe como canta xente vai ter 45 anos en Galicia dentro de 25, porque xa están aquí esas persoas. Xa sabemos cantas persoas van a nacer en Galicia nos próximos anos, porque as nais que van parir xa están aquí, e xa sabemos cal é o índice de natalidade, xa sabemos só, e iso quero dicir hoxe moi forte, só con inmigración é posible reverter esa situación. Por lo tanto, frente aos discursos xenófobos, racistas, de culpabilizar a la inmigración, eu digo que Galicia, dende logo, España tamén, e posiblemente a Unión Europea,
ten como elemento necesario abrirse á inmigración. E segundo, Marta Lois, o Concello de Santiago, a Xunta de Galicia, as empresas, temos que mudar de cultura laboral. A cultura do contrato temporal precario, non facer contratos indefinidos, un modelo basado nos servicios de baixo valor engadido, eso nos condena á miseria. Temos que recuperar un concepto de modelo de crecemento inclusivo que non quera competir cos baixos salarios, xa non de China, que xa teñen os salarios máis altos que non, sino de Myanmar ou de Filipinas, sino que traballe con empresas de cualificación, con persoas formadas, que, remato con esta idea, que se o país e vos, todos nos facemos o esforzo de cualificarnos, de saber, de formarnos, que as empresas, a estructura productiva, se aproveite dese valor, que o talento, o coñecemento, a formación que ten o país se traslade a que as empresas compitan con ese valor e non pretendan esa vía que nos conduce ao suicidio, que é competir co baixo salario ou emprego precario. Listo. Bueno, moitísimas grazas, Manolo. Creo que esta é unha lección de realidade e unha lección necesaria e interesante, non? Desa fotografía do mundo e do mercado laboral en Galicia. Abrimos agora unha pequena rolda de preguntas. Se queredes levantar a man para facer algunha consideración, valoración, hai unha por aquí. Me parece unha pregunta... Es tu caso? Non, sí, vamos a ver, eu creo que ten razón, eu estaba facendo unha descripción pensando en ese público máis, en as persoas máis novas, de como vai evolucionar. Eu creo que hoxe en Galicia e en España estamos nunha fase alcista do ciclo económico. Nesa fase alcista do ciclo económico se está creando bastante emprego, 400.000 empregos anuais. Para baleirar a bolsa de 6 millóns de parados, pois costa, pero é certo que se está creando emprego temporal, precario, de baixos salarios, pero emprego. E están quedando ao marxe as persoas de máis de 55 anos que son xa parados de moi longa duración, que teñen pouca protección e que na maioría dos casos andan rondando entre traballos en negro, axudas, cursos, etc. Eu creo que aí hai que facer tres cuestións. Primeira, asegurar protección. Asegurar protección. Toda persoa maior, eu creo que de 45, pero toda persoa maior de 55 anos ten que ter unha prestación por desemprego indefinida. O sea, que as persoas que o sistema non é quen de darlles unha oportunidade de emprego, temos que garantirlles a protección. Creo que este é o primeiro elemento. Segundo, eu estou radicalmente en contra das políticas activas de emprego basadas na subvención, de darlle dinero ás empresas para que contraten, etc. Agás un par de excepcións, que son colectivos pequenos que realmente teñen dificultades de acceso ao mercado de traballo e, por lo tanto, aí é onde deberíamos de concentrar os incentivos ás empresas. Contratar unha muller maior de 55 anos que leva 4 anos en desemprego, eso ten que estar no centro. Facer subvención a transformación de contratos temporales indefinidos para unha persona que ten 28 anos, eso é unha barbaridade. O sea, proteger as persoas, en primeiro lugar. Segundo, concentrar as políticas activas de subvención nas maiores de 55 anos. E eu creo que o terceiro é recuperar algo que se fixo en algún tempo en Galicia tamén, que é reforzar os itinerarios persoais de inserción. Eu creo que cada
persoa maior de 55 anos ten que ter un experto laboral ao seu lado. Cada experto debe ter mentoring, pero na oficina pública de emprego. O sea, na oficina pública de emprego de Santiago debía haber 50 personas, que cada unha tuvera unha senda de 15 personas como as que dis ti, que o seu traballo se esa conseguirlle a esas personas un emprego, ¿no? Chamando ás empresas, bueno, buscándolle, o sea, facendo esa monitorización, eu creo que estes son os elementos: garantir unha renda mentras non teñen emprego, concentrar as políticas activas vía subvención nestos colectivos e facer itinerarios personalizados, garantidos para todas estas persoas. Tes outra pregunta por aquí, Manuel? Mira, perdoade, a miña cuestión é que teño que ir a un taller. Era basicamente polo mesmo punto. Mentras siga esa política, que facemos? Darnos por descontados, porque nos temos que dar por descontados, porque perdoade, pero non figuramos nin sequera nunha das estadísticas expostas. Non estamos descontados para o mercado laboral. Temos que asumir que a xente maior de 50 anos está descontada. E mentras para o futuro chegan esas políticas incentivadoras, que temos que hacer? Darnos por descontados. E simplemente esa reflexión é que teño que marchar, desculpade. Eu digo, pareceme ben que o planteses, non? Eu creo que son un dos dramas do mercado de traballo. O sea, na dinámica actual do mercado de traballo, ese proceso que decía eu de xeración de emprego que se fundamenta en ese tipo de contratos dos que se benefician no fundamental as persoas máis novas, non? Con máis formación, está deixando no fondo do saco as persoas de máis de 50 anos que traballaron, no caso dos homens na construcción, que teñen unha formación que se corresponde pouco cas novas demandas, as mulleres maiores de 50. Eu creo que iso é un escándalo absoluto, non teño ninguna dúbida. Ben de atrás, eu traballei toda a miña vida nun sindicato, fai 20 anos, recordo que, vou dicir o nome da Claudio se chamaba a empresa, ora é Gadis, non? Xente do sindicato que perdeu o traballo no textil foron a traballar ali con 35 anos. O xefe de recursos humanos lle dixo que eran demasiado vellas para contratarlas con 35 anos, non? O sea, non estou falando de estadísticas, estou falando de personas do textil que perdían o traballo, viñan polo sindicato e iso doábamos a buscar. Entón, eso é evidente que é un gravísimo problema. Volvo a decir, só se me ocurren estes tres elementos: protexer de forma indefinida, ¿no? Priorizar na política de incentivación e buscar ese itinerario personalizado cun xestor que teña unha carteira de 15 casos, coñecemento do territorio e buscarles concentrando aí a panoplia das políticas activas e cambiando a cultura empresarial. Déixame que diga algo, é certo que con 50 se tes menos tempo, pero hai unha idea aí do que eu quería decir que creo que é relevante, e é que vamos ver unha caída do paro a niveles moi baixos, non só porque se xenere máis emprego, sino porque hai menos xente buscando traballo. E isto é un elemento que introduce, digamos que en termos demográficos é unha ruína, pero en termos de esperanza para a xente que busca traballo é positivo. Vai haber menos xente buscando traballo. As cifras de paro, se non volvemos a caer nunha recesión, van a reducirse de forma sensible por un elemento fundamental, porque hai menos xente. O gráfico ese de poboación menor de 35 anos, pues claro, se hai 200.000 personas menos, pues haberá 100.000 parados menos, só por ese elemento, non porque atoparan o emprego, sino porque non hai personas, porque cae o número de persoas que buscan traballo. Tes outra pregunta aquí, vamos a intentar ir pechando, pero aquí tes outra vez. Hola, en principio felicitarlle pola exposición. Facía tempo que non vía tantas verdades túas xuntas. Abondando un pouco nas preguntas dos compañeiros, non? Hai un tema de invisibilidade da xente que ten máis de 50 anos. O tema da formación pasa a ser un elemento secundario. Tú podes ter dúas carreiras e dous másteres destos de verdad, que non importa demasiado, porque
o elemento idade é o que realmente importa. É dicir, estamos asistindo a unha pérdida e destrucción do talento. Xente con 20 anos de experiencia se ve reducida a executar unha serie de traballos a precarios, b, que non corresponden a súa formación, 3, moi mal remunerados. Eso no mellor dos casos. E se fala de contratos temporales cando esa xente realmente o que quere é acceder ao mercado laboral. Casi a consideración dun contrato temporal para eles sería unha salvación, porque as políticas precisamente de protección por desemprego, supoño que lle sona a famosa renta activa de inserción, son 11 meses, un ano en blanco, outros 11 meses, outro ano en blanco, o sea, xa te podes morrer ca fame ou che poden embargar o piso, é que non hai forma de solucionalo. É unha reflexión para que quede aí, non? É unha reflexión porque non é unha pregunta, é unha reflexión moi interesante e intensa na que eu concordo 100%. Bueno, temos que ir pechando, pero eu non me resisto a facerte unha pregunta, Manolo, para aprender tamén. Santiago de Compostela é unha cidade, como ben sabes, eminentemente terciarizada. É dicir, que o peso da industrialización en Compostela, nunha comparada coas 7 cidades, é unha porcentaxe certamente baixa. Eu creo que está por debaixo de Lugo. Cal ten que ser, dende o teu punto de vista, a maiores do modelo productivo, que non tocaba tampouco hoxe, penso en espazos de desenvolvemento local claros, de soberanía alimentaria, de modelos de proximidade económica, pero en termos dese equilibrio necesario entre o sector servizos e o peso dunha industria, dun polígono do Tambre, de espacios empresariais, de un I+D+I, Santiago, en que porcentaxes tería que estar para ser sustentable como modelo de traballo? Mira, eu creo que Compostela está ben situada nesa cartografía que eu fixen de onde vai haber máis oportunidades de emprego. Sector servizos, no voso caso de comercio e hostelería vinculado ao turismo, sector servizos públicos, que é fundamental en Compostela co área sanitaria, ca universidade, etc. Situada no centro do Eixo Atlántico da carísima AP9, pero donde se concentra xeográficamente o desenvolvemento. Creo que tamén esa lei de pequenas e medianas empresas é clave, porque cara aí vai o futuro, as grandes factorías, as grandes empresas cada vez son menos presentes, e o que hai é un tamaño empresarial mediano, no que Compostela está ben situada, e no que sí debería avanzar un pouco en reequilibrar o emprego industrial. Compostela ten algúns elementos industriais que non están mal, porque aquí está a principal empresa da madeira, Finsa, que está aquí, Televés é unha empresa moi interesante, o Castrosúa, que fai os autobuses da MT de Madrid, os fan aquí en Compostela. Eu creo que ten un sector industrial con algúns exemplos moi positivos, e que sí debería facer un esforzo a partir de esa realidade na carrocería, na madeira e na tecnoloxía, de ampliar esos elementos. E creo que hai un papel do Concello de poñer os instrumentos precisos de terreo, de incentivación para que eso se produzca. Pero creo que no resto das variables Santiago está máis equilibrada que Coruña, que ten unha dependencia de unha actividade industrial de servizos como é Inditex moi potente, Vigo, que de vez en cuando tiembla sobre o futuro da ensambladora do automóvil, Ferrol xa non digamos. Creo que Compostela ten unha estructura productiva e laboral máis equilibrada, que se corresponde máis cas tendencias de futuro que eu antes decía, de terciarización, de concentración en pequenas e medianas empresas e no eixo atlántico do país.
Ben, pois moitas grazas, Manolo. Vamos a deixar aquí esta primeira ponencia. Non facemos nin siquiera un receso, pero sí unha paradiña de 5 minutos. Vamos a ir probablemente a chegar a Martiño Noriega, o alcalde, para que poda presentar e saludarvos nestas jornadas. Un aplauso para Manolo.